É imposible resistir o precio do leite como está a 28 céntimos, é por abaixo, o quilo de pienso a 34 é máis. É imposible resistir, a ver se fai algo. Pechamos ya as portas, os portas noche nos importa, guapos que saian na súa postal. Deseñada pola multinacional, a cultura da rúa non é un efecto casual. Non podemos esquecernos de onde ven o percal. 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 Se cadra ti nun casting vas todo posible por dar la nota. Se cadras esa verdad o dito de copé se morre pola boca. O pola tocha. Usaraste como cobaya de laboratorio. Concursarás, darás o salto a fama. Estamos sufrindo unas prácticas de abuso e de estrangulamento do sector leiteiro e de todos os postos de traballo dos gandeiros e das gandeiras e de todo o tecido económico e emprego que hai arredor. Isto débese a unha política particularmente agresiva en Galicia da distribución e da industria, que se suma con un sentimento de que estamos absolutamente tamén coa indiferencia das administracións e o seu abandono. Pasas, grandes poderes controlan as vosas casas. Debo ser un gran hermano da vida, non me entero de nada. Un marciano contándote unha crónica, isto é crónico. Para a población rural galega Fruga está claro que estamos atravesando unha crisis casi permanente no sector lácteo galego, non é unha crisis puntual, é unha crisis que se ven arrastrando desde hai moitísimos anos, con algunhas excepcións puntuais de algúns anos, excepcións que casi veñeron a coincidir co goberno bipartito, que a Consellería Nacionalista, onde se intentaron pôr os alicerces de unha política agraria galega e, en concreto, no sector lácteo, solucionar problemas como é a base territorial a través do Banco de Terras, o contrato homologado, o observatorio de precios, as mesas do leite e tal. Todo eso foi botado abaixo pola actual Consellería de Medio Rural, polo Goberno do Partido Popular. Petaranchas, putas, gachas, saberás como escarranchas se te arrastras, atrancas e barrancas. De psicólogo en psicólogo hasta acabarnos psiquiatra, pensando que eres a reña Cleopatra. Vendo teu talento, vende a túa imaxen, os sentimentos quedarán chomarse. Non vas a ser ninguén. Manter unha xuntanza ahora co director xeral, con José Robledo, nos o que lle trasladamos é que a nivel de precios necesitamos unha recuperación inmediata, que non se pode xustificar estes precios ruinosos para o sector e incluso diferencial con outros lugares. Non pode ser que o precio do leite galego este a 4 céntimos por debaixo do que se cobre en Asturias, 5 céntimos por lo que es debaixo do que se cobra en Andalucía, por debaixo de calquera outro lugar do Estado ou por debaixo de países como Francia, Alemanha ou a media europea. E eu creo que unha das razóns polas que o sector lácteo galego está atravesando neste momento unha crisis tan profunda é precisamente debido, entre outras cousas, ao desmantelamento que se fixo por parte do Partido Popular de todas as estruturas necesarias e imprescindibles para dar basamento á solución dos problemas do sector lácteo. Se a iso lle engadimos a especulación cos produtos, cos cereais fundamentalmente, con algúns problemas de seca que se produciron nos países máis productores de leite, coa utilización dos cereais como produtos bioenerxéticos, aí temos outra dos factores que inciden moitísimo na crise, a elevación dos custos de producción. E non nos medios nin nos cartos, podedes ver que das 40.000 listas comerciais xa estamos máis que fartos. Hai máis cousas neste mundo que a pasta. Pensamos que non se poden poñer os contratos obrigatorios en marcha neste momento, consolidando este precio imposto de maneira unilateral pola industria. Estamos construindo outra maneira de facer eses precios con negociación, con peso da parte productora e, ademais, construindo unhos índices que cubran os custos de producción. Eles que trasladaronos que o día 9 iban ter unha xuntanza que iba a mandar os tempos de implantación do contrato homologado e nos, desde logo, pensamos que é necesario que cubran e garanticen isto, que cando se poñan os contratos en marcha, seña con precios que cubran os custos de producción e lle permitan a xente continuar co seu traballo. O resto será unha España de Damocles en más da industria para extorsionar aínda máis o sector productor. As noticias xa tan deseñadas, vendidas, compradas, e de tomar polo jú, non nos vende de la moto. Nos atemos un John Deere como Heavy Cholo, Milo Moncho, BM, Tronchon, sí.
salir para ver la merda que se está produciendo aquí. Desde nuestro punto de vista, para que se empece a solucionar los problemas del sector lácteo, pasa por un cambio de política, por un cambio, por una intervención de los poderes públicos para impedir que el leite sea un producto reclamo, para que se establezcan marcos de relaciones estables entre el sector productor, el sector transformador y el sector de distribución. Y pensamos que es necesario, por lo tanto, un cambio de política y, por lo tanto, un cambio de actores políticos en este momento que estamos en unas elecciones o en un periodo preelectoral, que es oportuno recordar esto. Nos queremos preguntar a nuestros representantes, al presidente de la Junta, al ministro, si les valería tener que firmar unas condiciones ruinosas que no les permitirá seguir con su trabajo ni ser un sustento para su familia, para su vida. Nos no podemos aceptar esto. En la reunión que tuvimos hoy, como director general, trasladámosle que no se puede seguir manteniendo un precio más bajo en Galicia que en otros lugares, que hay que acabar con esta extorsión de la industria y de la distribución, que a puesta en marcha de los contratos tiene que hacerse con garantías de que la gente no es obligada a firmar un precio ruinoso.